Buenas noches, Canal Plus. Saiban vostedes que son a miña canle favorita, sobre todo os venres de madrugada. Sí, en fin, mire, chamo porque teño algo para vostedes. Un programa cómico que vai facer as delicias dos seus abonados. Temática urbana. Hombre, pois urbana, sí, podríamos dicir. Estilo neoyorquino. Mire, para que lle vou mentir? Este programa vai de travestismo, chistes en urinarios e pillería de botellón. Que? Interésalles? Bien. Vale. Hasta luego. Que la parrilla. A culpa é miña, son miña. Por non chamar onde teño que chamar. Ai. Boa, sea galega. Galicia, travestismo, baixas paixões, nacionalismo, Betsy e Costolla, humor inteligente. Non o perdan. Os galegos e o erotismo. Mira ti, por fin un programa interesante. Boas noites, amigas e amigos desta nosa televisión de Galicia. A continuación, quixera que visen un modelo de programa que, ao meu entender, sería o adecuado para se emitir a esta hora nesta nosa televisión pública. Oxalá este modelo se impoña de unha vez por todas sobre esas historietas cheas de barbaridades e de mal gusto, indignas do que vostedes se merecen. ¡Ay! ¡Qué vergüenza! Lo que nos espera. Bos días. Bos días. Non me vou andar con rodeos. Teño unha idea. As ideas non son a miña especialidade, pero vostede dirá, conte. Fotos. Fotos, pinículas, cousas desas. As fotos inventáronse hai 2 séculos, e as películas nin lle conto. Sí, pero que estas son imaxes de xente facendo o acto sexual. Non me diga, pornografía. Home, o nome non me entusiasma, pero poderíamos chamalo así. A pornografía non é nada novidoso, existe desde hai moito tempo. Sí? Pero que nestas imaxes a xente está toda en pelotas. Xente facendo amor en pelotas. Impresionado, non? A verdade é que non, amigo, porque case todas as imaxes de xente facendo amor están en pelotas, Pero que me di? Sí, mire. Aí va, que atrevido. Sí. Oia, non me podía regalar revista. Por suposto, teño moitas. Gracias, moitas gracias. De nada. Se non se lle ofrece nada máis... Bueno, teño que facerlle unha pregunta de carácter persoal. Oia, vostede me daría un bico. De ninguna maneira. Sabía que podía confiar en vostede, abogado. Moitas grazas. Tipo grande este abogado, tipo grande. Degenerado. Non quero facer un debate de números, pero yo voy a decir simplemente que... Hola, amigos. No período 2005, pegamos por pau, decimos carallo. así aquí... Non é carallada, que ben sei que aquí traballan arreo, Mire, eu quería montar unha verbena para facerlle unha homenaxe á Garda Civil. Dirán vostedes, por qué? Boa pregunta, claro que sí. Pero máis que nada é a ver se me devolven algún puntiño do carneo, que ando pelado últimamente. Entón, pois nada, temos que mirar de buscarlle unha data. Pasa que, claro, o
con tantas festas como hai aquí en Galicia, non hai días libres para festas, así que teñen vostedes algunha data así por aí? Sí, señor presidente. As da 17 de xuño e as de 15 de novembro. Ai, ben, está ben, home, claro que sí. Déxeme apuntar. A ver, señor Quintana, que pasa? Non lle gustan? Ten vostede outra mellor ou que? O 16 de novembro. Vale, tamén vale, veña, pois xa apunto aquí logo. Bueno, a ver, señor Feijóo, que ten vostede agora? Cal propón entón vostede? O 29 de xuño. Era San Pedro, home. Pillín. A vostede vai máis sobrán, como a min, claro. Hai que ben viñar uns biquinis este ano, Pero se vostede fai este tipo de cuestións delante de toda Galicia, que pode facer cando estamos solos? Tamén ten razón, perdón, Va, entón xa quedamos con esta, non? A ver que pasa, ímola a cambiar outra vez. A ver, veña, pa cando? O 7 de outubro. Bueno, pois o 7, xa está. E non andamos cambiando máis, vale? Bueno, a ver, señor Feijóo, que carallo quer agora? O 15 de maio. 15 do carallo, nada, mira, así non hai maneira. Se non se poñen de acordo nun día para facer unha festa, como van a mañar do estatuto? Por favor. Bueno, señor presidente, non me diga máis datas. Fágame un xesto e eu máis. As portas estarán sempre abertas. Perfecto, veña, graciñas, Ala, ata outro día. Vémonos na festa. Compañeiras e compañeiros, a loita continúa con os rumbeiros independentistas. Boas noites, nazón de Breogán. O territorio da Galiza é o conxunto e a suma de todas as leiras que pertencen aos fillos desta verde terra. O meu sobrinho herdou unhas fincas aló por terras de Zas e andáballe na cabeza o vendelas porque quería comprar un Sea León para escartalo nunha curva calquera. Que podía facer eu para evitar esa perda de patrimonio territorial da Galiza? Comprarlle eu o Sea León? Podería ser, pero non. Preferín convencelo coa forza da rumba. Voando vou, voando veño, voando vou, voando veño, en Bergantiño, Ferreira teño, en Bergantiño, Ferreira teño. Namorado de Galiza, non vendo as leiras. Namorado de Galiza, non vendo as leiras. Non llas vendo aos madrileños, por máis que deran. Non llas vendo aos madrileños, por máis que deran. Era che boa, boa, voando vou, voando veño, veño, boa, voando vou, voando veño, en Bergantiño, Ferreiras teño, en Bergantiño, Ferreiras teño. Os madrileños nos queren colonizar, os madrileños nos queren colonizar, comprar as nosas leiriñas para especular, comprar as nosas leiriñas para especular. Era boa, boa, voando vou, voando veño, veño, boa, voando vou, voando veño, en Bergantiño, Ferreiras teño, en Bergantiño, Ferreiras teño. Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Moi buenos días, nos días de Dios e la Virgen María. Dixéronme que sabe vostede moitos cantares galegos. E iso é certo? Bueno, por sí, é certo, pero eu creo que estás en mal sitio, que creo que che vai caer unha pedra. Non vai caer unha pedra. Uf, que topetazo. Esta na televisión pensan que todos saben, pero non saben nada. Non saben que están caindo pedras do ceo. Faise a vida costa arriba, non se queixe. Agora ten Alfredo, o desequilibrado. Ai, Alfredo, que tal? Que? Chove? Inclino-me a pensar que vai chover.
Que vai ser? Unha cervexa. Perdón. Tranqui. Un inteiro. Sí. Sí, dime. Sí. Espera que lo voy a apuntar. Epa, no, rompemos o móvil. Pero non te preocupes, que xa te estou chamando de un fixo. Sí, vamos. Hai, Galicia! Oh, mira que esporco, Custodia, tira eso. Mira que mola axudarlle a señora Lola a buscar a súa mascota. Axudarlle a xente é o máis guai de todo, Sobre todo se a ti nos paga 30 euros por tu pollo de Jesse. Descao! Está guai. Está guai. Custodia! Que? Dirás que estou paranoica, né? Por que? Este cartel ten algo raro, controla. Que dis, Betty? Se está perfecto, que o fixen eu, Xa sei, Custodia! Que? Que este da foto non é o gato da señora Lola, neno. Bo, en que te basas, Betty? Custodia, elemental. O gato da señora Lola é un siamés, neno. E este é un gato común. Betty, un gato é un gato. Buah, descarado, Custodia. Va, pegamos. Que, pegamos un aquí? Buah, aí queda chachi, non? Buah, que flipas. Buah. Tira. Buah, neno. Moi boas noites, Galicia. Que tal, Galiza? Sexan benvidos uns e outros o máis galego. Hoxe temos un programa picante, ardente, e non é que vayamos falar do calor, nin do verán, nin sequera dos incendios, non, porque hoxe imos falar de sexo. Por fin, ai, como estou! E para concursar polo orgullo de ser máis galego que ninguén, temos hoxe connosco a dúas mulleres que teñen moito que dicir sobre o erotismo en Galicia. Dunha banda, Chantal Lafitte, madame que, como todo indica, ven de París. Boas noites, Chantal. Hola, guapetón. Vexo-te un pouco tenso. Se queres, eu sabería como... Para o carro, Chantal, que pode haber nenos mirando a tele. Despois xa falaremos. A outra concursante, Mariana do Cobo, empregada de limpeza na rectoral do cura párroco de Treboedo. Boas noites. Boas noites, Mariana, unha muller que vive cun cura, sabe moito de sexo? Se eu lle contara. Para o carro, Mariana, que pode haber catequistas mirando a tele. En fin, señores, esta é a pregunta de hoxe. Que é o que máis lle gusta a un galego en materia sexual? Turno para Chantal. Bueno, eu creo que os homes galegos lle pasa como os de París. O que lle gusta é a variedade. Un día loiras, outro día morenas, outro día pelirroxas, un día por diante, outro día por... Abonda xa a variación, sí, señor. Moi boa resposta. Vexamos que di o noso galegómetro, que neste caso sobe ata un 60% de galeguidade. Noraboa, Chantal. E agora díganos... Atención, Mariana, para vostede que é o que máis lle gusta aos galegos en materia sexual? Pois mire, gustanlle moitas cousas. Pero creo que o que máis lle gusta de todo é non ter que pagar. Non ter que pagar, pero que gran resposta. Vexamos ese galegómetro que neste caso vai marcar nin máis nin menos que un 100% de galeguidade.
señora boa, Mariana, isto foi todo por hoxe. Ata sempre, Galicia. Ata outra, Galiza. Ata boa, Mariana. ¿Qué, Cari? Qué maravilla, ¿eh? Ya verás tú la fogatita que te voy a hacer más romántica. Ya verás, va a alucinar. Ya verás que vas a encender la fogata y nos vamos a animar tú y yo, nos vamos a poner a hacer cochinada, ¿eh? ¿Qué me dices, Cari? Bueno, mejor cállate, que aún va a joder el momento este romántico que tenemos. Que tú de lo que es romanticismo es que no tienes ni pajolera idea. Coño, y los muy cerrados del pueblo que nos decían que no podíamos encender la fogata porque está prohibido que peligre un incendio. Vamos, me van a decir a mí cuándo puedo o no puedo hacer yo una fogata. ¿Qué es lo siguiente? Decidme lo que puedo o no puedo beber para conducir. No me paso la ley autonómica por el forro los cojones, hombre. Si es lo que yo digo, que ley tenía que haber una, y desde Madrid, coño, para todo. Como cuando tiran la piedra en el charco, que se expande la onda, pues así. Bueno, ya yo enciendo la fogata. Tú cállate, que tú de encender fogata ni pajolera idea. Vamos allá. Ya verás tú. Joder. Cago en la leche, me estoy quedando sin resuello, coño. Joder, si es que tienen la madera húmeda estos cabrones, claro, como no para de llover. Mira que son cazurros, cazurros y taimados. Pero ya verás tú, esto lo soluciono yo, pero en un plis-plas. Mira, Cari, 98 tanazos de súper de verdad. Que ellos tienen humedad, pues yo tengo tanos, ¿qué coño? Vamos allá. Bueno, tú cállate, que tú sabes tú de combustibles fósiles. Vamos allá, venga. Os temibles normandos sementaron o terror de Irlanda a Constantinopla, de París a Sicilia. Mataban, violaban e saqueaban sen piedade. E agora puñan as súas naves rumbo a Compostela. Eran os homes do norte, os temibles piratas normandos. Asiego! Facendo a traça e zumba traça! Unos moros da staya! Para se traça! Para senda, jarje zumba traça! Шапилака! Арсту! И яка монстро цилиндр! Atendede, fillos. Unhas terribles noticias chegaron aos meus ouvidos. Según parece, a súa nave en forma de serpe do demo entrou na ría de Noia e non han tardar en chegar a Compostela. Son moi sanguinarios eses normandos? Son peores que os mouros. Moito peores. Peores que os piratas berberiscos. Moitísimo peores. Pero son peores que os xudeus que crucificaron o noso Señor Jesucristo. Son o pobo máis cruel e sanguinario que existiu nunca. Son peores que os infames. Sí, son peores que os infames portugueses. Pero non temades, cidadáns de Compostela, porque tede a mellor das proteccións para combater os bárbaros infieis. Ai, sí, e quen nos protexe? Quen vai ser? O noso Señor Santiago Apóstolo. Non estaría ben, digo eu, contar cun puñado de valerosos guerreiros que lle botasen unha man. E témolos, lopo. Os guerreiros máis valerosos que existen. Quen son eses guerreiros, Eminencia? Vos mesmos, porque non hai guerreiro máis valeroso que o que loita por salvar o seu pelexo. Imos de cu. Silencio. Eu agora marcho.
pero marcho na confianza de que ides defender Compostela coa vosa propia vida. Pero como vostede non queda, eminencia? Que máis quixera, pero teño que poñer a salvo o corpo do Santiago Apóstolo. Cidadáns de Compostela, que o noso Señor vos acompañe. ¡Que Deus te bendiga, tío Bispo Semírez! Cara, imbécil! Alaban os valentes, sorte os heroes, loros valentes. Con paso seguro e mirando cara adiante, os nosos heroes diríxense á batalla. Falta moito. É que Virtuoso está a cansa. Pois non a trouxeras. Si, ia deixala ali para que a deshonrasen os normandos. Pois o pobre animal lle quedas algo de honra despois de compartir catre cunha besta como a ti. Arrifedes, guardade vos o ímpetu guerreiro para os nosos inimigos. Dime, Bermudo, meu fidel lugarteniente, por onde pensas que chegarán os normandos? Tendo en conta que chegaron por mar, eu coido que virán polo leste. Pero si o mar queda polo oeste. Silencio! Aún que se ocupe do cero. Ti preocúpate de ter máis ben do meu pendón. Veña, imos aló, cara a Lugo. Ai, Munia, teño un presentimento, como se fose a pasar algo malo. Ai, muller, tranquila, que vai pasar? Está ben, se o desexo do noso Señor é que me sacrifique, tomádeme. Pero, por favor, respetade o sagrado sepulcro. Pois xa que estades, tomádeme. Este parece un bo sitio para emboscar os nosos inimigos. Pero ya, súbese o teiro e vixía. Bermudo, recoñece o terreo para espregar as posicións. Ti, García, saca as viandas que trouxemos para repoñer forzas. Era Virtuoso, a muller que te teño dito. A comida da xente non é a comida das cabras. É que non aprende. Agora vai aprender. Veña, preparado o lume, nos mostear cabra aos petos. Antes de matar a ela, vas me ter que matar a mí. Vente, Bermudo. Guarda a túa espada para inimigos de máis categoría. Ademais, seguro que os normandos levan máis tempo que nós en comer. Moito tarda, non? Se cadra perderonse polo camiño. Non hai que fiarse. Seguro que intentan tomar a nosa posición por sorpresa. Abur! Coidadiño, meus reis. A ver que ten. Toma, un pouquiño de pan de broa, que aguanta moito. Ai! A la pasta. Aquí tes, un queixo de San Simón. Ahumadinho. Toma, un pouquiño para que baixe todo. Ai, o señor! Ai! Ai! Toma, meu guerreiro do norte, para que non te esquezas de min. Ai! Ai, se cierra! Ai, tío, allá! E así, favorecidos por un inquebrantable afán viaxeiro, uns atléticos corpos de remeiros, os cabelos dourados e unha fala áspera e inintelixible, os normandos seguiron facendo estragos por toda a Europa do medievo. Pero, lopo, ti ainda pensas que van vir? Pois non che sei.
Pero mellor non dicir nada, para non quitarles a ilusión. De seguido, un sketch clásico. Menor que el de incógnitas. Onde vai a nena? Eu que sei, non a vin. El rango de la matriz é sempre menor que el número de incógnitas. Logo estamos sós. Normal. Paquiño. E por consiguiente... Pois daquela podíamos aproveitar, xa que estamos sós, para facer o amor aquí onde vais. Pero xa que te digo, me mira que es porca, Estaba eu tranquilo con geometría vectorial e ves metía a falar de cousas que me poñen triste. Ai, que merda de home, mira, vou facer a cea, que así non perdo tempo. Que casa, chico, que casa. Menos mal que botan o Celta a Fenerbahce. Xa que te di todo o día xogando, xa que te da televisión que van botar o Celta, muller. Non podo, secuestrar os espíritus. Que espíritus, home, deixa de fumar porros que estades todo o día endrogándovos. Non podo, sei que me lo que por eso. Palmira, Palmira, venme la filla, mira, venme la filla que... Eu sei que lle ensinades aos rapaces. Oh, pero que fai aí a nena? Sí. Secuestrar os espíritus. Está noutra dimensión. Noutra dimensión, Virgen Santísima, de la frente a la brajeta para que el demonio non se me meta. Pero salme dai, mira con que roupa me foi pa outra dimensión. Mira que te teño dito que te cambies, que vayas limpia de abaixo, que calquer día topamos no hospital que as brajas todas cheas de merda. Sal dai, vete. Non podo, non podo. Non podo, iso pásalle por ver tantas viudas, mati. Isto é todo das compañías que andas. Parva, con ese mamalón que estás todo o día no parque, que un día fai chumbón, vai quen ten que aguantar co que veña. Que vai ser? É o porro. A que me agobio son eu, Eu non estou para estar nesta tensión, que estou caminopausia. Fala un favor, Paco, dille a nena que salte inmediatamente da televisión. E ti, fora dai. Vou facer a cea, que se me haga. Ai, mamá. Espabila. Aquí dentro non fala nada. No, que sabes de mecánica. Menos mal que mañá marcho para Astorga, que senón... Bueno. A ver, ella, vai forza a ti. Viva! Nena, estás ben? Estou guai. Guau, a dimensión. Uri, tens que probala. Guau, me vou dar un voltio, abur. Madre, como os teñen a cabeciña. Ainda vou ter que probar un día esas cousas. Agora ven o Celta tranquilo. Onde está a rapaza? Ai, mamá. Agora Ferruca e o Duano. Case que eu non vexo a partido tranquilo. Non está, marchou. Queremos a rapaza. Queremos a rapaza, queremos a... Nome. Ainda vou poñer na segunda, que... Ai, mamá, querido. Que está, teo? Paco. Que pasa? Mira pa mí. Que teño? A ti moi mala cara tes. Non sei se non estarás collendo a gripe. A ver, fai así. Muchas cosas. As fotos inventáronse. Temos hoxe connosco a dúas mulleres que teñen moito que dicir sobre o erotismo dunha banda Chantal Lafitte. Vos ves. Vos ves. Voy a dicir unha cousa. As fotos... Ui, se eu lle contara. Paro, caro, Mariana, me cajo nas serras de Dios. Miñas señoras, meus señores, galegas, galegos, hoxe estamos de sorte. A pesares de que o programa foi unha continua sucesión de numeriños cunha graza moi particular que só as mentes retorcidas responsáveis deste programa poden entender, hoxe non teremos que aturar o sketch rexeitado por mal gusto. As miñas peticións foron atendidas e os galegos e as galegas, a xente de ben deste país, non temos que aturar eses numeriños, esas parvadas. Ben falado, ben falado. Dasme un bico. Está ben, de acordo. Pero que remate a xiña. E a poder ser sin lingua, por favor.